María, moi boas, que me vas presentar, que me vas que traes agora? Pois ímos falar de música, música galega. Música galega, moi ben. Pois mira, Guadi Galego, Pola beira da canción, de Pepe Cuña, é unha nova publicación de Embora, e o autor, Pepe Cuña, leva moitísimos anos, máis de 20 anos, facendo críticas de discos. Chegou un momento pois, que lle propuxeron escribir sobre algún cantante galego, non? E entón el di que lle viñeron dous nomes á cabeza. Un descartou, non, porque dixo, a parte de vir o nome do cantante, veulle o nome da persoa máis apropiada para escribir o libro, e non claro, era el. Non era el. Claro, e entón despois dixo, bueno, pois o Guadi Galego é unha persoa, penso que moi interesante para isto, e púxose a iso, claro. Ela empezou, ela é pianista e gaiteira, e di que aprendeu a cantar en Berrogueto, porque como tivo que votar, dixo, realmente porque me puxeron a cantar en Berrogueto. E entón, aprendeu a cantar. Bueno, pois votou 10 anos en Berrogueto, pero bueno, estivo en Nordestinas, en A Cada Canto, ten traballado, pois, cos, eu diría que cos músicos máis tamén máis representativos actualmente, como poden ser Guillerme Fernández ou Xavier Díaz, a verdade que o Xa Pedreira berraba de, podíamos decir, moitos, non? E o que fai o autor é un percorrido pola súa vida, pero relacionando a súa música, non? Non é simplemente unha biografía e datos de, sino que vai relacionando efectivamente con cancións con cada... e con música. E ademais fai entrevistas pois a xente que, aparte de facerlle unha entrevista a ela, fai tamén pregúntalle a xente que traballou con ela, pois a súa opinión, non, que teñe sobre ela. Ao final trae tamén, sabes, un álbum fotográfico, parte de momentos de todos esos anos, non? De discos. A verdade que a min, bueno, pues, tamén acerto que a min é unha música que me gusta moito, me gusta moito Guadi Galego, entón, pois, igual, moitas veces, sabes, cando leximos os libros para presentar, tamén o gusto do tamén, que, claro, do que presenta, hai veces eu intento presentar variado, vale, pero si sí é certo que sempre tira, claro. Claro que tira, pero si sí, tamén o presentas dunha forma máis especial, e aparte deso, creo que a chegarnos á música contemporánea galega, a todos estes artistas que están sí, neste momento, bueno, que xa teñen unha trayectoria, pero que son os que fan que a música galega do momento está feita por eles. Para saber un poquinho máis da música actual galega, desta artista, Guadi Galego, Pola beira da canción.